Ola, en resposta ao convite de Xerais vou ler a primeira páxina de Mamá, quero ser Ziggy Stardust. Pertence ao primeiro capítulo que se titula Aine toca a guitarra. A Aine encántalle xogar a cantar e bailar. Parécelle o máis divertido do mundo, da galaxia e do universo enteiro. Cando canta e baila, experimenta unha sensación moi agradable. Sente que, ao mover os brazos, as pernas e as cadeiras, o seu cerebro se pon contento e se enche de ledicia. Isto, aínda que non o creades, obedece a unha razón de ser lóxica. Ten algo que ver coas células do cerebro. Ao parecer, existe entre elas unha extraña conexión. Esta conexión fai que, cando escoitan algo que lles gusta, se comuniquen entre sí e se contaxen os seus estados de ánimo. Contáxense dun xeito positivo, claro, non como cando as persoas tendes a gripe. Estes contaxios, polo que eu teño visto, amolan bastante. Bueno, letras, música e saúde, moito ánimo. Bicos.